principio o que se decidira o BNG era que entrara Teo García, a persona que está aquí a miña esquerda, e así tamén anunciamos, non? Porque a súa intención era entrar no Concello para exercer de concelleiro, non? O feito de traballar na empresa privada dificulta moito pois poder dedicar o tempo a desenvolver pois como require, non? Entón, por responsabilidade co Concello de Lugo e hacia os meus compañeiros que iban sufrir tamén pois as miñas ausencias e todo iso, pois non decidín que ese posto pois asumise outra persoa. Unha persona que si xa ten experiencia tamén política como cargo electo nas eleccións do ano 2007, foi electa concelleira no Concello de Lugo por un cambio no Parlamento galego, pois, bueno, tivo que asumir o cargo de deputada que exerceu durante 2 anos ata a fin da legislatura do ano 2009, non? Eu vou a compatibilizar o meu traballo profesional, que tanto me gusta e que tanto defendo. E como tanto me gusta e tanto defendo, pois non quero que o meu traballo político, neste caso no Concello, interfira tanto na calidade asistencial no meu servizo onde traballo, como na cantidade para evitar que se alonguen as listas de espera xa existentes no servizo de pediatría de Illas Canarias. E que conto detrás con unha militancia moi activa, con un consello local que sempre está, e un responsable local que sempre está aí para axudar. E, bueno, pois eso, que teño ilusión, teño forza, que pois é a terceira vez que me atopo en un cargo institucional. Non é nova nestas lides, desenvolveu xa traballo institucional, traballo moi intenso nunha época ademais na que o BNG tiña moitas responsabilidades e vai asumir unha nova. Idesme permitir que lle dé as grazas primeiro a Teo polo esforzo que fixo para intentar asumir esta responsabilidade e que lle traslade a Cristina pois ese ánimo que todos necesitamos cando temos que enfrontar situacións deste tipo, sobre todo unha situación que ven derivada do abandono por motivos persoais do noso compañeiro Antón Bau, que é no que deriva todo este proceso.